Xa é todo un clásico do Nadal. A ruta BTT chega este ano á súa 10ª edición e ven con algunha que outra novidade. Unha delas é a oferta de 2 percorridos, un longo de 44 km e outro máis curto de 27. Se diseñaron 2 recorridos, un longo de 44 km e outro máis corto de 27. O longo, pois xa non só pola distancia ten máis dificultade, tamén lle quixemos meter un pouquiño máis de dificultade técnica, e o corto, pois sí consideramos que é dificultade media para que todo o mundo poda participar, os que están acostumbrados a participar en este tipo de marchas, pois podan participar en el. No longo sí que xa hai, como xa decía, hai algo máis de dificultade técnica, porque temos a subida tamén ali ao Monte Taume, temos a parte comparten o mesmo recorrido tanto longo como largo ata o que sería o Dolmen das Xeitos. Queremos tamén agradecer ao Club Saltamontes, a Juan o de Garauto, que foi o que comenzou con esta iniciativa os 9 anos anteriores. Entonces este ano quiso nos deixar así un pouco a nós para a organización. Esperamos que se cadra máis pa diante que irá volver a organización. O prazo de inscripción está aberto e xa hai máis de 180 anotados. Dende a organización agardan chegar aos 500 participantes, que é o tope máximo establecido. As inscricións poden realizarse a través da páxina web www.rank.com. O prazo estará aberto ata o día 26. A toda agora temos entre 140 e 150 inscritos. Temos pensado chegar aos 500 como ano pasado, que é o tope máximo. Que, bueno, ano pasado cumpleuse con creces casi. Dende o Concello fan un chamamento a participar na proba, con saída ás 9 da mañá dende o pabillón da Fieiteira.